Elévanse a 7 os casos de hantavirus a bordo deste cruceiro que navega cara ás Illas Canarias. Polo de agora morreron 3 persoas. Crese que o virus se transmitiu entre humanos dentro do barco. A bordo van 174 pasaxeiros, 14 deles son españois. Moi boas tardes, benvidos ao Telexornal. A bordo dese cruceiro medra a preocupación. O barco diríxese ás Canarias segundo a Organización Mundial da Saúde, pero o goberno di que aínda non está decidido. Os pasaxeiros non están tranquilos e só pensan en volver á casa, como Jake, un mozo estadounidense que pide unha solución canto antes. There's a lot of uncertainty, and that's the hardest part. All we want right now is to feel safe, to have clarity, and to get home. Os médicos galegos poderán gañar tempo para atender os doentes. Medio cento de técnicos nun centro específico van a asumir parte das tarefas administrativas que están atrasando a atención sanitaria. Con 50 técnicos cualificados para descargar de traballos burocráticos os médicos, para que moitas tarefas que poden facer estes profesionais non as teñan que facer os médicos e poidan atender mellor os pacientes. Este ano vanse convocar máis de 27.000 prazas de funcionario do Estado. Acabase de aprobar a nova oferta pública de emprego. Está centrada en digitalizar a administración e o uso da intelixencia artificial. E atención á imaxe que nos deixa un accidente en plena avenida de Fisterra, en pleno centro de Coruña. Este coche estampouse contra unha farmacia e era a hora punta. O sinistro complicou moito a circulación. Samuel González xa está na casa, é o ciclista de Vigo atropelado hai 2 semanas. Seu pai contounos que vai recuperándose. Todavía non é consciente de todo o que pasou, ten algunhas lagunas, cambios de humor, moitas cousas que eu non sei explicar, pero realmente para nós é Samuel, pero para ser rapaz que era antes, quizás ainda lle falten uns mesiños. O primeiro que fixo Samuel ao saír do hospital foi visitar os seus compañeiros do Parque de Bombeiros de Ponteareas. O coche que o atropelou quedou completamente calcinado. O condutor multiplicaba por 3 a taxa máxima permitida de alcohol. Zara entra pola porta grande na cita anual da moda Gala Met que se celebrou en Nova York. Entre os asistentes estaba Marta Ortega, a presidenta do grupo Inditex. Levaba un deseño de Galiano para a firma galega. Tamén locían pezas do xigante do téxtil, o cantante Bad Bunny e a roqueira Stevie Nicks. Nos deportes temos noite de Champions. Xoga o Atlético de Madrid en Londres. Os de Simeone buscan un sitio na final nun encontro complicado contra o líder da Premier inglesa. No partido da ida quedaron empatados a un gol. E seguen os chubascos, de novo poden darse en calquera punto de Galicia. Temos unha tarde chuviosa, ademais con moita sensación de fresco, porque quedamos por baixo dos 20 graus. O reto é conseguir que os médicos teñan menos traballo burocrático. O Sergas vai contar cunha unidade específica que se encargue do papelame que a día de hoxe fan os facultativos. Imos crear unha unidade central con 50 técnicos cualificados para descargar de traballos burocráticos os médicos, para que moitas tarefas que poden facer estes profesionais non as teñan que facer os médicos e poidan atender mellor os pacientes. A Sanidade centrou o debate entre o presidente e a voceira do BNG. Os dous recolleron datos do último informe do Consello de Contas sobre a atención primaria. Xesús. Ola, si, pois o BNG fala dun desmantelamento intencionado da sanidade pública e máis concretamente dun investimento cativo en atención primaria. Co informe do Consello de Contas na man, o presidente da Xunta recordou que ese investimento é dun 37% na porcentaxe global da sanidade pública, é dicir, unha cifra 3 veces superior á que apuntaba a líder nacionalista. Cun mesmo informe na man, o do Consello de Contas, ambos políticos referiron un panorama ben distinto sobre a atención primaria. Nen sequera coincidiron na porcentaxe de orzamento que recibe. Só o 12% do gasto sanitario, menos da metade do que recomenda a OMS, e por debaixo da media estatal. Eses datos que dá vostede, a porcentaxe de gasto en atención primaria, señora Pontón, está no orzamento do ano 2026 no 31,6%. Pero que está dicindo vostede?
Lugo vivirá o xoves unha moción de censura e Gómez Besteiro acusa a Xunta de non ter apoiado estes anos a cidade. Rueda cree que os socialistas teñen medo de que Lugo, a partir do xoves, comece a funcionar. E que fan vostedes eses 27 anos? Que política fan vostedes? Pois intentar frear inversións, frear proxectos, intentar, no caso de Lugo, que Lugo non avance. Non o conseguiron. Vostede o que ten medo, aparte da bronca que vai chupar de Ferraz, que debe estar chupando xa, é que os lucenses ao final se den conta de que o Partido Popular en menos dun ano pode ser capaz de recuperar o tempo perdido polo Partido Socialista durante tantos anos en Lugo. Mais nada, moi claro. Fixámonos agora nos datos do paro en abril. En Galicia baixou en 2.377 persoas e o número de desempregados queda en 112.293. Esa é a cifra máis baixa para un mes de abril en toda a serie histórica. Esta é a porcentaxe de caída, algo máis do 2%, menos que a media estatal, porque a nivel do Estado na creación de emprego o mes pasado a Seguridade Social, sigo dando datos de Galicia, sumou 7.944 afiliados, o que eleva a cifra de cotizantes por riba do 1.100.000. Estas son cifras que reflicten que estamos na senda dunha evolución favorable das políticas activas de emprego, que debemos de seguir impulsando políticas de emprego innovadoras e que estamos a traballar a favor da consolidación dun mercado de traballo inclusivo e dinámico. 2% de baixada do paro en Galicia, a outra cifra, o paro baixa en España un 6,20%. En concreto, a caída en abril é superior ás 62.000 persoas. O paro caeu en todos os sectores e a Seguridade Social suma 223.000 cotizantes novos, consolida a cifra dos 22 millóns de afiliados. El hecho de que estemos netamente por encima de la media de bajada durante un mes de abril nos permite ya ver que estamos ante un mes muy bueno en materia de creación de empleo y de reducción del paro registrado. Se están pensando en preparar oposicións, atendan porque o Estado vai convocar este ano máis de 27.000 prazas. Son 300 máis que na convocatoria do ano anterior. A prioridade da oferta é cubrir postos para digitalización e para o uso da intelixencia artificial. Ademais, a esta convocatoria súbanse 10.000 prazas de policía e garda civil. Esta oferta va a incluir más de 1.700 puestos para TIC, para puestos relacionados con las nuevas tecnologías, es un 42% más que el anterior. Vamos a convocar por primera vez en la historia plazas de especialistas en inteligencia artificial, en ciberseguridad y en ciencia del dato. Bruxelas di que atravesamos a crise de enerxía máis grave da historia e advirte de que as infraestructuras do gas están tan danadas que imos tardar anos en recuperarnos. María Calvo. Sí, Bruxelas endurece o ton e fala xa dunha crise enerxética sen precedentes. O comisario europeo de enerxía recoñeceu hoxe que a situación é moi seria. Polo de agora non hai problemas de suministro, asegura, pero a Unión Europea xa se prepara ante un posible escenario de escaseza, especialmente de queroseno, o combustible para os avións. Os 27 xa gastaron 30.000 millóns de euros extra pola compra de gas e petróleo e que o bloqueo do Estreito de Hormuz evidencia que a dependencia enerxética tamén é unha vulnerabilidade estratégica, di o comisario, que aposta por reforzar conexións entre países, reducir a dependencia exterior e acelerar as enerxías limpas. Aquí en Galicia preparámonos para extraer minerais estratégicos para sectores como defensa ou automoción. Sae a concurso a explotación de 3 minas na provincia da Coruña, nas que se van extraer ouro, wolframio e estaño. Estas explotacións poderían chegar a pôr en valor recursos naturais por un valor próximo a 7.000 millóns de euros, coa mobilización de 200 millóns de investimento directo e a creación de máis de 250 empregos directos e 750 empregos indirectos. There's a lot of uncertainty, and that's the hardest part. All we want right now is to feel safe, to have clarity, and to get home.
Jake está desesperado. El viaxa nese cruceiro de luxo afectado por un gromo de hantavirus. A Organización Mundial da Saúde eleva a 7 o número de persoas enfermas e está en contacto con España porque está explorando a posibilidade de que o barco chegue ás Illas Canarias. Polo de agora, seguen fondeados fronte a Cabo Verde. E ali están polo de agora 149 pasaxeiros, 14 deles españois. Faleceron 3 persoas, outra está na UCI en Sudáfrica e a empresa propietaria sinala que tentan evacuar a 2 pasaxeiros que presentan síntomas. Dentro do barco a situación é tensa. Just remember that there are real people behind it and that this isn't something happening somewhere far away. It's happening to us right now. O barco continúa fondeado fronte á costa de Cabo Verde, país que lle negou o permiso de atraque. A Organización Mundial da Saúde anunciaba esta mesma mañá que se dirixirá cara ás Illas Canarias. The plan now is for the ship to continue on to the Canary Islands. We're working with Spanish authorities who will welcome the ship, have said that they will welcome the ship, to do a full investigation. Mentres, o goberno español mantén que aínda non hai unha decisión á espera do resultado dos contactos que están a ter coa Organización Mundial da Saúde. Quiero lanzar un mensaje de tranquilidad. Se está evaluando la situación junto a la Organización Mundial de la Salud, junto a la OMS. Se van a tomar las medidas necesarias para abordar esta situación. Esta tarde un equipo de epidemiólogos revisarán o barco para coñecer o estado dos pasaxeiros e saber cantos contactos de alto e baixo risco hai. Será entón, sinala o Ministerio de Sanidade, cando se adopten decisións sobre os procesos de repatriación e a ruta do barco. Que no se crean inmortales, a que se cuiden, yo no soy quien para dar lecciones a nadie, a que se hagan chequeos, a que se controlen y sobre todo a que se rodeen de gente buena, a que aprovechen el tiempo y a que en la medida de lo posible intentemos ser felices, que el tiempo a veces apremia. Son as leccións de vida dun Borja Semper que recupera a súa actividade política tras 10 meses loitando contra un cancro de páncreas. Fixou rodeado dos seus da plana maior do PP nun acto en que advertiu que aínda non chegamos ao final da degradación política en España. Me detectaron un tumor cancerígeno. Entre esta declaración e estes aplausos hai 10 meses. Semper ponlle punto e final ao escuro túnel do cancro de páncreas, segundo as súas propias palabras. Non se esquece da loita nin dos medos, pero non quere que o cancro defina. Lo mejor que puedo hacer es no alargar mi enfermedad, dándole un protagonismo en un momento como este, dando las gracias. Agradecemento a amigos, a compañeros de partido e tamén a rivais políticos. Volve cunha percepción do tempo distinta. Yo si algo he aprendido estos meses es que el tiempo tiene mucho valor. Confesou que nestes meses tivo a tentación de tirar a toalla. Y con la generosidad de quienes te acompañan, sobre todo en casa, decidí que rendirme, que abandonar no era una opción. La política le echaba de menos y debo decir que yo también. Feijóo botouno de menos no persoal e no político. Despois de meses mirando os touros desde a barreira, o voceiro do PP advirte. Yo me temo, tengo que confesarlo, que no hemos visto lo peor. Criticou as propostas do Goberno e Vox en materia de inmigración e marcou a vivenda como a principal prioridade do PP. Begoña Gómez declara na Fiscalía Europea en Madrid que nunca falou con ninguén do Goberno sobre os contratos públicos que se lle concederon a Juan Carlos Barrabés. A muller do presidente do Goberno estaba citada nunha rolda de declaracións para aclarar se se produciu algunha irregularidade nos 3 contratos que recibiu tras as cartas de Begoña Gómez avalando este empresario. Mañá retomase no Supremo xuízo pola trama das máscaras. A defensa dos 3 acusados, o exministro de Transportes José Luis Ábalos, o seu asesor Koldo García e o empresario Aldama van pedir a súa absolución. A Fiscalía mantén as súas peticións de pena pros 3 acusados, 24 anos de cárcere para Ábalos, 19 e medio para Koldo e 7 para Aldama. Ha sido una decisión del Ministerio Fiscal basada en criterios técnicos. Pero o PP ve a man do Goberno detrás e pídelle explicacións a Bolaños. Creen que a Fiscalía debería rebaixar a petición de cárcere para Víctor de Aldama. Como consecuencia de la colaboración prestada a lo largo del procedimiento, tal e como fixo o seu propio abogado, que lidera a acusación popular. Quiero dar las gracias al Partido Popular y al señor Aldama por hacer tan evidente que están colaborando los unos con el otro y el otro con los unos.
Pro exministro de Transportes, o abogado do PP pide 30 anos de cárcere. Un acusado tiene derecho a mentir en su defensa, pero las pruebas están ahí y son demasiado concluyentes. A estas alturas, todos los españoles sabemos que han robado a manos llenas. Para outros partidos, as cifras non son relevantes. A mí me es bastante irrelevante cuántos años de cárcel. A mí lo que me preocupa es que devuelvan todo lo que han trincado. Creemos que todos son en mayor o menor medida, pero igual de culpables. Este mércores está previsto que o caso quede visto para sentenza. En Alemanha, as autoridades investigan un novo atropelo múltiple intencionado no leste do país. Hai 2 mortos e unha vintena de feridos. Xa arrestaron o presunto autor e un cidadán alemán de 33 anos. Agora investigan por que actuou así. O turismo entrou a gran velocidade nunha rúa peonil da zona histórica desta cidade de Saxonia. En medio quilómetro matou 2 persoas e feriu 22, varias están críticas. Finalmente o condutor freou e foi detido no interior do coche sen resistencia. É un alemán de 33 anos que vivía na zona e a Fiscalía investiga se padecía algún trastorno psiquiátrico. As primeiras informacións descartan unha motivación política ou relixiosa, como si houbo noutros atropelos múltiples que se veñen repetindo en Alemanha. O máis grave foi nun mercado de Nadal do centro de Berlín fará este ano unha década e rompeu un camión matando unha dúcia de persoas e ferindo medio cento. Foi un atentado reivindicado polo Estado Islámico. En 2024 repetíase algo similar noutro mercado de Nadal, esta vez tamén no leste en Magdeburgo. Un cidadán cun amplo historial psiquiátrico e simpatizante dunha organización de extrema dereita matou 6 persoas e feriu case 300. E cada vez que se repiten este tipo de sucesos como agora, volve o debate sobre a seguridade nos espazos públicos. A raíz destes atropelos, moitas cidades alemás contan xa con barreiras para vehículos. En Rusia refórzase a seguridade arredor de Vladimir Putin por medo a un posible atentado. Todo despois do intento de asasinato a Donald Trump, que elevou o nivel de alerta entre os líderes mundiais. O presidente ruso reducirá a súa axenda pública para minimizar riscos nun momento de máxima tensión internacional. E a princesa Leonor afronta a recta final da súa formación militar na Academia Xeral do Aire. Hai só uns días voou por primeira vez nun F-5, o avión de combate que emprega o exército para formar pilotos do curso de caza e ataque. Un día antes comprobou na base aérea dos Llanos o funcionamento dos reactores Eurofighter que teñen como misión garantir a seguridade no espazo aéreo, tanto o español como nas misións da OTAN. O goberno elimina a barreira dos 12 anos para que os cativos sexan escoitados ante a xustiza. O Executivo di que a reforma da Lei do Menor de 2021 que aprobou hoxe o Consello de Ministros volve poñer a España á vanguarda europea. O Goberno valora os avances logrados nos últimos 5 anos desde que entrou en vigor a Lei de Protección Xurídica do Menor, pero cree que é o momento de ir máis aló. La persistencia de situaciones de violencia, como el asesinato de 68 menores por violencia de género entre 2013 y marzo de 2026, evidencia la necesidad de seguir avanzando. A titular de Xuventude e Infancia enumerou os 3 eixos fundamentais desta reforma. En primer lugar, la escucha de las personas menores no es una concesión, es una garantía de derechos. Segundo eje es que se prohíbe el falso síndrome de alienación parental. Ningún informe público o privado basado en el SAP podrá utilizarse en procedimientos judiciales o administrativos. El tercer eje, proteger, nunca puede significar convivir con el maltratador. Ata de agora, só os menores de máis de 12 anos ou coa suficiente madurez a criterio dos xuíces eran escoitados nun procedemento. A reforma pretende eliminar esa barreira e garantir que a súa opinión se teña en conta con independencia da súa idade. Probablemente nos menores moi menores, eso deberá levarse a cabo a través dun psicólogo ou alguén que faga de intermediario entre o xuíz e o neno. Os xuristas alertan de que só cos medios necesarios se evitará que os procesos se ralenticen e a lei perda eficacia. Si se prolonga no tempo, pois o que decimos todos os operadores xurídicos, a xusticia cando é lenta non é xusticia. E os usuarios da Apenove piden que se execute a sentencia que lles dá a razón e que di que Audasa ten que devolverlles os cartos pagados polas peaxes durante as obras na infraestrutura.
Hemos presentado la demanda de ejecución de la sentencia del Tribunal Supremo en la que obliga a Audasa a devolver los peajes cobrados de forma indebida los 81 días que establece la sentencia. A asociación, en colectivo, iniciou a demanda cun primeiro grupo de afectados, pero sí que aspira a que se sumen moitos máis. Andrea. Sí, durante as obras na Ponte de Rande entre 2015 e 2018 houve un total de 77 millóns de desplazamentos na AP9 e Audasa recadou case 90 millóns de euros. Agora a Xustiza pídelle que devolva os cobros de un total de 81 días dese período e poden sumarse á reclamación calquera persoa que poida acreditar este pago. Ademais, a Asociación de Consumidores de Vigo en colectivo pídelle a Audasa que entregue a listaxe de persoas afectadas para poder axilizar o proceso e evitar así buscar extractos bancarios. Encaixado contra a fachada dunha farmacia quedou un dos coches involucrados esta mañá nun choque que houbo na Coruña. Non foi grave, pero tralo golpe, o estalo firme mollado, a condutora do vehículo perdeu o control, tirou un pivote e foi dar contra esa farmacia. Nin a muller que viaxaba soa, nin os tres ocupantes do outro coche, un matrimonio e máis o seu fillo, sufriron máis camazaduras. As tarefas de limpeza nese punto e a retirada dos coches implicados acabaron, iso sí, provocando importantes retencións de tráfico. Foi un topetazo moi forte, houve moitos atascos, de feito, meu fillo que vai ao instituto chegou tarde por culpa do accidente. Neste CEDA, porque non sei se é un CEDA ou un stop, sempre hai moitísimos accidentes, sempre. E subía, baixaba o coche, e o rojo no CEDA, quiso esquivalo, e foi cando tropezou, foi o que vin eu. É un estruendo moi forte, moi forte, moi forte. Queremos que lembren o accidente de Samuel, o ciclista de Vigo que atropelaron hai 2 semanas. El xa está na casa, descansando, e seu pai contounos que pouco a pouco se vai recuperando. Necesita tempo, necesita tranquilidade, fora de nerviosismos, de deixalo tranquilo, o seu ritmo, e que vaya recuperando. Samuel, ademais de campeón de ciclocross e bombeiro de profesión, traballa na base de Ponteareas e este luns, en canto recibiu a alta, o primeiro que fixo foi ir visitar os compañeiros. Algúns mesmo interviñeran no seu rescate. Nese momento foi clave a intervención dese equipo de bombeiros forestais para liberar a Samuel in extremis do incendio que provocaba a explosión do coche que o atropelou. O pasado 19 de abril, Samuel González facía un dos seus adestramentos habituais na bicicleta pola Estrada Nacional 120, entre Covelo e Mondariz, cando un coche bateu contra el. El chaval se va a quemar, Estaba pegado ao coche, claro, o coche inicio estaba todo ardendo, os toupidos das rodas e de todo isto, pois a verdade que impresionaba. A verdade que sacalo de aí, como sea, non? Al principio dicían que estaba debaixo do coche, e despois xa foi cando nos demos conta que estaba pegado. Claro, as lapas estaban chegando a él. Enfría aí ao lado del. Enfría aí. Oye, por aí, enfría aí. Non te movas. Para. Non te movas. Bajate a huilla. A intervención inicial dos efectivos da base forestal de Queimadelos foi clave para cortar o avance das lapas ata que Samuel puido ser rescatado. O campeón galego de ciclocross pasou 2 semanas ingresado no hospital. Ten por diante unha rehabilitación máis ben neurolóxica, físicamente sabemos que vai sair adiante ben, porque ter ese accidente non romper ni siquiera ningún oso do corpo, iso é forte, sabémoslo todos. O coche que o atropelou quedou totalmente calcinado. O seu condutor deu positivo na primeira proba de alcolemia e negouse a facer a de verificación. Agora está sendo investigado por condución temeraria baixo os efectos de alcohol e drogas, negativa a someterse ás probas e lesións por imprudencia. Os ciclistas, pero sobre todo os peóns, son os máis vulnerables nas estradas, sobre todo nas vías urbanas. Fora das cidades e vilas, unha de cada 10 vítimas mortais en accidentes son peóns. Nas zonas urbanas o dato multiplícase por 5, a metade das vítimas mortais en vías urbanas son peóns. En Galicia a distribución da poboación, ademais, fai que a situación sexa máis preocupante. Mercedes. Sí, precisamente aquí, neste paso de peóns, na parroquia de Darbo, no concello de Cangas, sucedeu o último atropelo mortal
en Galicia. Esta é unha estrada de moito tráfico que une Cangas con Aldán, é unha aldea na que reside moita poboación envellecida. O pasado domingo cruzaba por aquí unha muller de 94 anos, veciña desta parroquia, cando un coche a levou por diante. Na xornada donte a muller faleceu no hospital. Alicia leva toda a vida en Darbo. Di que non lle extraña este atropelo. Pues es un sitio tranquilo, pero es verdad que sobre todo fines de semana y pues épocas de más afluencia de público, pues esto se incrementa muchísimo, ¿no? Y hay que tener mucho cuidado. Precisamente hoxe, o director xeral de Tráfico, Pera Navarro, referíase a este caso para sinalar as particularidades na nosa comunidade. De una señora de 94 años en una carretera cruzando un paso de peatones. Con lo cual, entre la dispersión y la gente mayor, dais el perfil perfecto para llamar la atención sobre la seguridad de los peatones. Pues hay que tener en cuenta que hay mucha gente mayor que no tiene otro medio de transporte que no sea pues ir a pie a muchos sitios. Segundo a DST, Galicia doita estar entre as 4 comunidades con máis atropelos. No conxunto do Estado, un 10% dos falecidos nas estradas son peóns, un dato que medra nas cidades. La mitad de los fallecidos en las ciudades, casi la mitad, son peatones. Debido ás características do noso territorio, é inevitable ás veces ter que movernos camiñando por estrada. O importante é sempre ter cuidado antes de botar o pé no asfalto. Unha semana despois do derrubamento desta estrada que deixaba incomunicados os veciños de 4 aldeas de Quiroga, no Caurel, a situación vai aos poucos recuperando a normalidade. Ademais dos turismos, xa poden pasar vehículos pesados, como o camión do lixo. Hoxe volvemos a Quiroga, xa se fixeron esas primeiras obras de emerxencia, agora enfrontan unhas tarefas, uns traballos máis laboriosos. Técnicos de Traxe estiveron percorrendo durante a mañá os 11 kilómetros entre Paradasica e Vilarmel para avaliar a situación. A Xunta colaborará co Concello na reparación, segundo lles avanzou o delegado provincial. Estamos en disposición entre todos, que pasa que, bueno, a parte máis importante teñen que aportala a eles porque claro, os arranxos son moi importantes, entonces tampouco dispoñemos de recursos como para meternos todos a ejecutar obras destas dimensións. Paradapiñol é a aldea máis cercana ao punto do afundimento, pero hai 3 máis alá, Rugando, Vilarmel e Cereixido. O Concello, titular da estrada, fixo unhas obras de urxencia para que os arredor de 20 veciños que hai en total, incluída unha casa de turismo rural, non quedasen illados. Por aquí vais ao médico, por aquí vais ao supermercado, vais a todos os lados. Entonces, claro, temos prisa de que nos arreglen, están facendo algo. Os servicios básicos de que pase unha ambulancia, de que podan baixar ao médico ou comprar pan, como dicía o veciño anteriormente, ou o que sea. Ademais do treito afundido, hai outros en risco de derrubamento que tamén van reparar. Este xa caeu, pero o que falta, porque está a punto tamén. E basta que pase alguén e... Unha situación derivada dos graves incendios do verán pasado. Ese é o edificio Mandeo 50, máis coñecido entre os betanceiros como o Mamotreto. Despois de anos abandonado e de moitas protestas veciñais, acabano de adquirir un empresario para poder darlle unha nova vida. 20 anos. O que aguantamos os veciños, ahora lo tapiaron, pero aí se metía gente, era un peligro. O bonito que é Betanzos, verdad, estropealo con esas cousas. O edificio acumula varias infraccións urbanísticas para as que agora se busca, Mariola, unha solución. Si é un edificio que se levantou en plena febre do ladrillo a carón do río Mandeo e cun importante efecto paisaxístico na zona. Primeiro, as infraccións urbanísticas e a continuación a crise da construción levárono a un estado de abandono que os veciños levan anos denunciando. Agora, o novo propietario está en trámites co Concello para darlle unha nova vida a esta edificación, un novo proxecto moito máis acorde coa zona e novas vivendas para Betanzos. E xa non é necesario ir a unha gran cidade para facer o DNI ou o pasaporte para renovalos. A Policía Nacional móvese ela, leva as súas oficinas por toda Galicia para expedir os documentos nas vilas. Ademais, a gran novidade é que agora todo o proceso leva tan só 15 minutiños. Esta é a primeira vez que veño unha furgoa, a verdade que bastante ben, porque xustamente tiña cita para ir a Vigo, a facelo en Vigo,
e vin a notificación do Concello de Mos e dixen, pois maravilla, eu vivo aquí nada a 1 kilómetro de aquí. A idea copiámola de Valencia. Alí Traladina habilitouse para poder facilitar que os afectados puidesen renovar a súa documentación. Agora a Policía Nacional leva cada vez a máis lugares esas furgonetas e nun cuarto de hora tan só un pode sacar o DNI ou o pasaporte. Para que o cidadán non teña que ir á a policía vai onde a él. Aquí dentro temos unha oficina de documentación móvil. Subir estes chanzos evita ter que desplazarse a unha comisaría para facer uns trámites que aquí se resolven en apenas uns minutos. Pois veño renovar o pasaporte, que o teño caducado. Pasaporte e DNI tamén ou só pasaporte? No, DNI non podo, que ainda é moi cedo, teño que esperar a seguinte vez. Veña, puximos. Perfecto. Facémolo no momento, dai que estén estas máquinas, que porque antes non se viña, se facía con un ordenador, pero agora non, faise todo no momento, e tardamos máis ou menos iso, entre 12 a 15 minutos en facer un DNI ou un pasaporte. Esa é precisamente a novedade, que nesta furgoneta que acondicionou a fábrica de moneda de timbre, pois podemos facer no momento o pasaporte e o DNI, e así o ciudadano cando ven non ten que vir 2 días. Es moi rápido, la gente se apunta, se pasa por aquí, incluso a gente que con urgencia tamén se les pode dar servicio aunque non hayan cogido cita previa. Para xente de pobo, sobre todo, que movernos a Vigo, pois é un pouco complicado. E eu creo que ao final, pois no rural, pois isto é onde máis agradece, porque ao final nunha cidade un ten todo a man, pero no rural que che den esa posibilidade e isto é un paso importantísimo. Pois nada, fixen un 3x1, teño pasaporte renovado para poder ir a Río de Xaneiro, que marcho en enero do que ven, teño o DNI renovado tamén e o DNI digital na aplicación tamén. E no Porto das Palmas de Gran Canaria continúa ese rexistro do mercante Arconian. Interceptouse, lembren, en augas do Atlántico cun alixo de cocaína que podería ser o maior aprendido en España en moitísimos anos. O rexistro lévano a cabo axentes da Garda Civil baixo a supervisión da Audiencia Nacional. Segundo un dos sindicatos do Instituto Armado, o barco navegaba baixo bandeira de Comores e transportaba entre 30 e 45 toneladas de cocaína. Falámoslles tamén do último gran golpe ao narcotráfico aquí en Galicia. Hai indicios de que a mercadoría pertencía polo menos a 3 organizacións criminais distintas. Imaxes do reconto dun alixo importante, porque no mar sí, en colectores tamén, pero en terra, durante un desplazamento, esta cantidade é algo improbable. Dino fontes policiais, 92 kilos de cocaína repartidos en 75 paquetes perfectamente envasados ao baleiro, porque a viaxe prevíase longa. O detido un cidadán de orixe serbia recolleu en Pontevedra, non hai sitio exacto. Supónse que nun dos moitos almacéns repartidos entre os Salnés e a Arousa. A primeira escala era en Madrid, o destino final, Europa Central. Detivérono non por casualidade cando circulaba pola A52 á altura de Verín, xusto antes de que atravesara a fronteira. É unha imaxe pouco habitual a dos axentes da Audico 2 de Pontevedra, o equipo especializado en grandes cargamentos, revisando un único coche, pero a xustificación estaba dentro. O turismo, adaptado para o transporte de grandes cantidades de droga, levaba eses paquetes de coca con marcas e logos diferentes. Todo apunta a que pertencía a 3 grupos criminais distintos. O detido sería un peón, polo que a operación segue moi aberta. Aberta está nestes momentos tamén a decisión do Executivo español sobre o cruceiro de luxo afectado por un gromo de hantavirus. Viaxa con rumbo ás Canarias, aínda que o Goberno español di que non está tomada unha decisión definitiva sobre o punto final, o destino dese cruceiro que estaba fondeado fronte a Cabo Verde. O hantavirus é un virus que está nos ratos, pero que pode contaxiarse ás persoas. Por iso, no caso deste cruceiro, as autoridades recomendan que os pasaxeiros non saian dos seus camarotes. Os hantavirus transmítense por contacto con roedores infectados, a maioría das veces por limpar os niños ou inhalar o virus a través das excrecións dos animais. É certo que hai descrita a transmisión persoa a persoa na variedade dos Andes, pero é moi pouco frecuente, son moi poucos casos que foron descritos. Pero as primeiras comprobacións da OMS apuntan a que non hai ratas a bordo e que a transmisión puido ser humano a humano por contacto moi estreito, tras un contaxio inicial desta especie de rato da zona da Patagonia. Efectivamente, este barco estuvo en diversas zonas da costa, ou cerca preto da costa americana, bastante remotas.
A variante da zona americana pode producir unha síndrome pulmonar que nun 40% dos casos pode ter efectos moi graves, mesmo a morte. O antivirus non ten tratamento nin vacina, pero sí pode detectarse a través dunha proba PCR ou unha determinación de anticorpos. A OMS, como os organismos internacionais de saúde pública, a través do Reglamento Sanitario Internacional, xa fixeron unha serie de recomendacións que fundamentalmente van na línea de facer limpeza ambiental, é dicir, aislar os casos na maior parte dos países, prestar asistencia sanitaria, iso é fundamental, e que os pasaxeiros que de momento están sanos manteñan unha certa distancia social e, a ser posible, permanezcan nos seus camarotes. Na OMS din que non hai razóns para o pánico e que todo está en marcha para preservar a saúde da pasaxe. É a Administración número 10 de Lugo. Xa volve a estar aberta, volve a despachar cunha nova xerencia. Hai 2 anos pechaba porque o dono denunciou un atraco. Agora reabre. Case 2 anos levaba pechada esta administración de lotarías, a número 10 da cidade de Lugo, situada no barrio da Milagrosa. Un peche provocado pola investigación aberta ao seu anterior propietario por simulación de delito, que finalmente foi sobresida por falta de probas e que atrasou o traspaso do negocio a un novo propietario. Contábamos que iba a ser moito máis breve, debido, pois eu confiaba un pouco, confiaba totalmente na inocencia de Guillermo e pensábamos que iba a ser un proceso moito máis rápido, pero bueno. Procedente do sector inmobiliario e despois de sufrir unha enfermidade que o incapacitou, o novo loteiro recoñece a súa falta de experiencia no negocio da lotaría. Pois un pouco a forma de reubicarme, buscar outro sector no que sí que me poidera defender e, facer frente para ir pagando impostos e manter os fillos. A reapertura desta administración foi ben acollida polos veciños. Merece a pena que estea aberta, para que de algo de vidilla tamén a calle esta. Me alegra mucho que le haya abierto, soy aquí del barrio, entonces éxito, que vaya muy bien y suerte para todos. A espera de recibir aínda os billetes de algún dos sorteos, a administración luguesa agarda poder estar xa mañá a pleno rendemento. Quería cambiar, quería variar, quería hacer algo diferente. Siempre he estado dentro de una oficina o dentro de un hotel. No, quiero ver un mercado, quiero ver a la gente caminar, quiero ver a la gente salir, quiero ver los pescados que se lo coman hechos por mí. No hechos por mí, no, limpiados y todo por mí. Acabamos de escoitar a Isabel, aspirante a peixeira, unha das persoas que participan nun curso de formación do Concello de Ferrol. Todos confían en poder estar moi pronto detrás dun mostrador. Para algúns é a súa primeira vez desescamando e quitando espiñas. Nunca había tocado el pescado, siempre mis papás eran quienes me lo hacían y mi esposo después, y aquí me han dado la oportunidad. E tamén o caso de Ana María. He trabajado de peluquería y ahora me estoy dando la oportunidad de ser pescadera. Outros tan esencialmente como Ani. He trabajado en una cevichería en Perú, pero era diferente. Ou Randel, que andou 12 anos ao palangre e agora atopou a súa vocación. Siempre me ha gustado desde muy pequeño y aspiro a poder trabajar en una pescadería muy pronto. A profesora pensa que están moi preparados. Se empezaron de cero e teño que decir que neste mes e medio que dura curso, moi ben. En breve comezan as prácticas en empresas. O obxectivo é lograr un contrato laboral. Es una salida que tiene bastante campo laboral. Y a mí me van a contratar, para eso he tenido una buena profesora. Y al licenciado Luis, a Félix, el biólogo, a toda la flota de pescadores, estas casi me las conozco todas, me conocen a mí también, entonces ¿cómo no me van a contratar? Claro que me van a contratar. O que máis nos sorprendeu foi o precio. Unha ameixa rubia que en esta época está en torno aos 12-15 euros en lonja, ayer sorprendeu-nos a 24 euros. A frota da Illa da Arousa regresou ao marisqueo despois de 4 meses de parada. Iria. Si, a cantidade non é moita, xa que están comezando a mariscar nas zonas menos produtivas da illa, pero o que si nos din é que os prezos non estiveron mal na lonxa, cunha cotización de 24 euros o quilo a ameixa rubia e 15 a ameixa xapónica. A idea é preservar os bancos máis produtivos de cara ao verán, co fin de que obteñan un mellor prezo e tamén coa idea de que o marisco medre e acade o talle comercial suficiente. O obxectivo é volver recuperar a rendibilidade nesta actividade moi tocada nos últimos anos pola escaseza de recurso.
E o Parlamento de Galicia vai crear unha comisión de estudo para analizar e propoñer solucións que acaben cos baixos prezos do leite. Unións Agrarias conseguiu o apoio dos grupos parlamentarios de todos. Todos coinciden en que desa comisión deben sair propostas que melloren o prezo. Toda esta comisión eu creo que van salir modificacións que habrá que propoñerlle ao Estado para que cambie no paquete lácteo, na lei de cadena, que 5 anos é suficiente para ver que non está funcionando, pero tamén no modelo de gandería, porque non olvidemos que o 56% dos gandeiros de toda España están en Galicia. Zara estreouse na cita da moda máis importante do ano, a Gala Met. Fixo pola porta grande. A propia Marta Ortega loceu un dos novos deseños de John Galliano para a firma galega. E non foi a única, tamén Bad Bunny foi o quen apostou por Zara na alfombra vermella. Os deseños da marca galega están cada vez máis presentes neste tipo de eventos. Estas aparicións veñen medrando dende 2018, cando a cadea textil desembarcou nos Óscar. De terciopelo e con sombreiro de copa, este vestido para a lenda do rock Stevie Nicks é a primeira colaboración de John Galliano para Zara. E veuse en Nova York na última Gala Met, a cita da moda máis importante do ano. Unha gala en que tamén se estreaba a presidenta da firma, Marta Ortega, tamén cun deseño da súa última fichaxe. Cun estilismo máis sobrio e vintage, asinado tamén pola firma galega, pisaba a alfombra vermella Bad Bunny, que se presentaba nunha versión embellecida de si mesmo. É a segunda vez que Zara viste o portorriqueño nunha cita importante. Xa deseñou o seu estilismo para a súa actuación na Super Bowl. Zara cada vez está máis presente nas grandes citas culturais e da moda. Moitos dos seus invitados ao 50 aniversario da firma e as súas exposicións vestían os seus deseños. Xa no 2018, a firma galega encargábase do vestiario do equipo de produción e organización dos Óscar do cine. Din que as festas da Ascensión de Santiago non comezan ata que non asoma a estrutura da Nora por riba das árbores da Carballeira de Santa Susana. Se atendemos a estas imaxes, podemos dicir que a Ascensión comeza xa. Ata 7 operarios e unha semana de traballo levará a instalar a Nora das festas. É unha das máis grandes de Europa. Nuria. 54 metros en concreto, Marta, que converten a esta Nora na máis alta de España e unha das máis impoñentes de todo o continente europeo. Ainda están en fase de montaxe, pero a súa estrutura xa é visible dende moitos puntos da cidade, asomando entre as copas das árbores da Carballeira de Santa Susana, no alto da Alameda. Todo un símbolo das festas máis picheleiras, as da Ascensión, que chegarán a semana vindeira. Iso sí, xa será posible montar na Nora a partir deste próximo sábado. Os informativos este en concreto da Galega van estar moi presentes nesas festas da Ascensión. Sacaremos o noso telexornal Mediodía precisamente á rúa con motivo das celebracións. E dende esta mañá e ata o 29 de maio, o claustro alto do Colexio de Fonseca alberga a exposición As voces de Begoña Caamaño, unha escolla para as letras galegas que converte a exposición nunha oportunidade para redescubrir o seu legado como xornalista, escritora, activista e como unha das voces máis destacadas do feminismo galego contemporáneo. Galicia celebra o 90 aniversario do plebiscito do Estatuto de 1936 cun acto de memoria histórica. Recupérase a intervención do expresidente do Parlamento galego Tomás Pérez Vidal, que no 1986 protagonizara unha conferencia con motivo do 50 aniversario. E adiantámonos ao verán con esas bandeiras azuis que vemos todos nos areais. En 118 praias galegas van estar. É unha cifra récord. Son 10 máis que o ano pasado. Pois fantástico ir desas bandeiras azuis. De momento o tempo non acompaña, non é de verán, así que seguimos con esta inestabilidade, chubascos que van ir a máis segundo vai avanzando a tarde, van entrando empurrados por ese noroeste, con algún episodio treboento e incluso algunha saraivada que, por certo, xa caeu en Lugo. Temperaturas máximas en valores ben escasiños. 14 graus en Lugo, 17 en Santiago, 17 en Vigo. En ese valor, nos 17, están agora mesmo no Porriño, que é unha das máximas que temos en Galicia neste momento.
Estes días celebrouse en Eslovaquia o Campeonato Europeo de Loió e aínda que para moitos son xoguete, os deportistas teñen que estar moi en forma para poder facer os seus trucos. Festa dos Patios de Córdoba cumpre o seu 105 aniversario, dende que os veciños da localidade decidiron abrir as portas das casas para mostrar uns auténticos verxeis. Con ese corrido rematamos.